Os pescadores teñen a vista posta en xullo para comezar a extraer polvo. Polo momento non se coñece o estado da especie, algo que os profesionais saberán cando arranque de novo a captura. A campaña do polvo está a piques de iniciarse. O plan que xestiona a captura dos reitos cefalópodos inclúe 2 meses de veda, nos que se atopa actualmente, xa que arrancou o 1 de maio e estenderase ata o 30 de xuño. Os profesionais levan mes e medio sen poder ir a esta especie, pero polo momento tampouco coñecen o seu estado, non se sabe se hai moito ou non no mar. Polvo non se fai muestreo, máis ou menos. E nada, o que se comenta no documento non se comenta nada porque poucas embarcacións están indo tamén aos aparellos e non sabemos nada. De momento, en principio, hasta dentro dun par de semanas máis que se empece a notar que se toma algún nos aparellos ou que se comenten entre eles, pois aí se sabrá un pouquinho máis, non? Este ano optouse por realizar unha veda de 2 meses en vez dos 3 do pasado 2025, xa que a flota de artes menores non puido ir a faenar a comezos de ano pola concatenación de borrascas. O obxectivo deste descanso para a especie era a súa recuperación no mar coa cría, pero polo momento non hai datos. De momento non andará el, a xente non comenta nada. As lonxas de Galicia comercializaron ata comezos de maio 390.118 kilos de polvo que xeraron 4,5 millóns de euros. O prezo medio estaba a ser elevado, rondando os 12 euros o kilo en primeira venda. Agora os profesionais agardan a apertura da campaña para coñecer o estado do recurso e comezar a capturar unha especie que ten moito tirón no verán galego e da comarca gastronómicamente falando.